Amigos e amigas, este non é o meu proxecto. É o voso. É o de todas e o de todos. Hoxe asumimos unha responsabilidade e facémolo con ilusión, con humildade e coa certeza de que xuntos e xuntas vamos a poder. Invítovos a camiñar ao noso lado, a construir un Partido Socialista máis forte, máis aberto e máis útil, a que levantedes a voz pola nosa terra, pola nosa xente, polo futuro que nos merecemos. O Ourense non está condenado ao abandono, está chamado a renacemento e nós, dentro do socialismo, estamos chamados a liderar ese renacer.